Sen o Rabachol, o Entroido pontevedrés non sería o mesmo, e por iso a ausencia temporal do Loro da Peregrina é a protagonista no cartaz desta nova edición. O Entroido de Pontevedra sin Rabachol non é o mesmo. E esta botica sin Rabachol pois non sería o que é hoxe. Sería unha botica importante, selleira e tal, pero non teríamos o Entroido tan original que temos sin a figura do Loro Rabachol. O cartel foi realizado un ano máis polo debusante Quico da Silva e con el pretendese achegar o Entroido aos novos tempos. Bueno, eu creo que están os tempos cambiando e é unha maneira tamén de reivindicar o novo Entroido pontevedrés, no que a muller tamén ten máis participación que nunca. E, lóxicamente, tamén isto unín o pasado co presente, ca desaparición do noso Rabachol, ao que lle deron unha patada voladora nunha noite de festa e apareceu cerca da Peregrina, non? Unha das datas máis destacadas desta edición será o martes 5, cando desembarcará no centro histórico da Boa Vila a tripulación do Burla Negra, para conseguir que todos os pontevedreses saquen o seu lado pirata. Que ademais de facer, os barcos que batallan por facerse co control da Boa Vila, como novidade tamén temos que este ano van participar durante o Entroido máis comparsas que en edicións anteriores. Como novidade deste ano, sábado 9 pola mañá sairán as murgas para animar as distintas prazas da cidade e pola tarde, como é costume, celebrarase o enterro do Rabachol. Si que se vai facer unha decoración especial por todo o percorrido que fai o enterro para darlle máis relevancia á figura fundamental que temos no noso Entroido, que é Rabachol, e que este ano nos tuvo máis preocupados que nunca, pero que afortunadamente parece que non se podía perder o Entroido de Pontevedra e que está recuperado. Ademais, o papel da muller non é a única reivindicación deste ano. Vin unha nova e moi pouquiño que me pareceu moi triste, que era que só o 4% dos galegos e galegas escollen o galego para ler, pois os vamos a deixar nas librerías para que a xente que merque libros en galego pois lle den un Loro Rabachol e axudar tamén o fomento da lectura na nosa lingua. Unha edición na que haberá máis murgas e máis comparsas que nunca. Ademais, as dúbidas sobre quen será o pregoeiro ou a pregoeira deste ano non serán resoltas ata este venres, que será cando o Concello o anuncie.